O Executivo pobrense baralla varias posibilidades para darlle solución a un problema que ten dende hai varios meses, como é a falla de efectivos no corpo da Policía Local. Dos 12 axentes cos que conta o corpo, a día de hoxe tan só hai dispoñibles 2, o resto está de baixa ou en comisión de servizo. Ante o temor a que o problema se manteña no tempo e a imposibilidade da cobertura destas prazas ou axiña que se quixera, leva o Concello a estudar varias propostas. Estamos á espera de que se poden incorporar algún dos que están de baixa. Temos xa solicitadas as prazas á Xunta, á Academia Galega de Seguridade. O convenio que temos asignado con ela pois nos permite que se faga un proceso selectivo. O que pasa é que, como todo mundo sabe, pois o proceso selectivo no caso da policía pois tarda é bastante longo, porque primeiro son as probas e despois son as prácticas antes de que podan chegar a incorporarse. E tivemos o problema, desgraciadamente, de que o ano pasado pois non hubo as probas por mor da Covid. As outras opcións pasarían polo pago de horas extras ao persoal actual, algo que xa se está a facer, ou pola contratación de seguridade privada. Despois temos outras opcións que estamos consultando, baraxando, como pode ser a contratación de seguridade privada, que ainda estamos vendo a legalidade, a forma de poder facelo, para intentar darlle aos veciños a maior seguridade posible. Dende o Concello agradecen tamén a colaboración da Garda Civil, que estas últimas semanas, vendo a situación, está a reforzar as gardas, para así garantir a seguridade na vila. Contamos coa colaboración da Garda Civil, eso ten que saber a xente, sempre estamos en contacto con eles, saben da nosa situación e, polo tanto, reforzan tamén a medida das súas posibilidades as gardas que fan no noso Concello. Proba delo é que, acaban de ter un éxito importante detendo unha das persoas autoras dos roubos que tivemos nos últimos días, que é unha boa nova e non sabíamos que iba a pasar tarde ou temprano porque estaban traballando no tema, a Garda Civil e tamén a Policía Local, por suposto.